Todas as actividades H5P teñen na parte inferior este apartado que pon reusar. A primeira opción é descargar este arquivo de H5P e posteriormente, en calquera curso, cando damos engadir unha actividade ou recurso de H5P, aquí deixanos a opción de crear contido ou cargalo. Entón, se lle dou a cargar este ficheiro, empregámolo e xa quedaría a actividade reutilizada. Esta é unha opción interesante se temos un curso creado con moitos recursos de H5P para que non sexan visibles para o alumnado e nos interesa pois inserilos noutro curso. Entón, descargar o arquivo na opción de H5P, en vez de crear, subir, elixilo e cargalo. E xa quedaría totalmente finalizado. Poderíamos facer as modificacións que consideremos oportunas, se queremos facer alguna, e senón directamente xa quedaría como actividade máis de H5P.